independentista. O independentista galego pretendía exiliarse na Venezuela para evitar o seu inminente encarceramento. Recordamos que en 2014 foi condenado pola Audiencia Nacional a 8 anos de prisión após un suizo en que toda a acusación se fundamentou nas declaracións dun colaborador da Fiscalía Española que se puso ao seu servizo para obter beneficios particulares, beneficios penitenciarios particulares, individuais, facendo o papel que lle asignou o fiscal do caso, Azcárraga. Segundo, a detención produciuse cuando o militante galego se encontraba en compañía do militante bolivariano e membro de Alexis Vive, Xaime MM. Esta persoa, este militante bolivariano de Alexis Vive, está neste momento en liberdade, foi posto en liberdade horas despois. Quanto a Héctor, sabemos que nesta mañá foi interrogado primeiro no tribunal de Maía e posteriormente desculpade que non vexo ben, gracias, posteriormente no tribunal de relazón portugués, e sobre el pesa agora unha acusación de falsificación de documento. Vistas experiencias anteriores relativas a independentistas vascos e vascas, é probable que o goberno español solicite a extradición e decrete o ingreso en prisión preventiva alegando perigo de fuga. Ata aquí, os factos. Alén deles, de Ceibar, coñecendo a natureza brutal do sistema carcerario español, apenas podemos mostrar absoluta comprensión e solidariedade con quen trata de evadir a acción dunha pseudo-xustiza brutal para os independentistas galegos e as independentistas galegas, máis branda con corruptos e torturadores. A vontade de esquivar a represión política é o instinto máis elementar de cualquier ser humano. Queremos afirmar tamén que Héctor Naya non é un terrorista, como están a repetir como papagallos os medios o dictado da policía española. Héctor Naya é un militante, un independentista, para máis señas, que se implicou na luita de liberación nacional e social deste pobo contra unha realidade de desemprego xeralizado, de emigración, de miseria e de destruición da nosa identidade. E decidiu apostar no proceso de liberación nacional e social. Sabemos que o debate sobre a violencia política ou sobre a luita armada está sempre aberto neste país. Héctor foi precisamente condenado por supostamente reventar na comarca viguesa varias antenas de televisión e radio que a diario enganan e menten para manter en pé este corrupto sistema político e económico. Hoxe, cando o compañeiro e amigo de moitos e moitas dos que aquí estades se encontra pronto a enfrentar unha dura condena de cárcere e dispersión, nós queremos exixir a súa liberdade, denunciar a campaña de criminalización e convidarvos a fortalar a solidariedade antirrepresiva e as posicións independentistas como a mellor estrategia para facer frente á represón. Héctor Naya, liberdade. Defender a terra non é delito. Liberdade independentistas.